Tivemos unha xornada de traballo no Parlamento de Galicia con 4 mesas simultáneas con moitos sectores culturais, con técnicos municipais, concelleiros, que se van ver profundamente afectados polo proxecto de lei de espectáculos que puxo o PP en riba da mesa. Estamos moi satisfeitas co traballo que realizamos porque conseguimos ter aquí a máis de 25 persoas traballando simultaneamente para ver cales son as enmendas necesarias a esta lei e ao mesmo tempo recibimos outras tantas de vía telemática en un proceso que iniciamos hai menos de unha semana, o que nos parece que vai permitir facer desta lei o que debería, unha lei verdadeiramente participada por todos os actores implicados por esta normativa. Aí é que equilibrar distintas sensibilidades, distintos intereses, distintos niveis, organizar escalas, ter moi claro, definir moi ben que son os espazos públicos. Hai que tamén saber que aforos teñen que regulamentar. Polo tanto, creemos que o equilibrio está entre tres principios ou tres parámetros, é dicir, a lei de igualdade, a lei de seguridade e a lei de convivencia. Iso ten que estar moi equilibrado, porque nós o que aprezamos e o que falamos onte entre as persoas que estaban e moitas que nos fixeron as achegas é que hai unha desproporcionalidade, por exemplo, nas sancións. Non pode ser que unha asociación sen ánimo de lucro que ten todo o dereito a facer un acto con aberto e sen cortapisas e sen control administrativo, con toda a liberdade de crítica e con toda a liberdade de creación, poda ter o perigo de estar multada entre 300 e 30.000 euros por non avisar o mesmo nivel que outras actividades, espectáculos con fines con finalidade comercial que nada ten que ver. Interésanos tamén moito que non se faga control, que si se protexa, que si se leve seguridade, que se faga todos os seguros de responsabilidade civil necesarios, pero que a xente creadora e a xente que quere expresar a súa opinión que poida facelo simplemente cun aviso, non con requerimentos que serían susceptibles de demandar a grandes eventos.